pregunta por qué nos escuchas, díselo, pero no te olvides de nada. Prácticamente las 10:30 de la mañana, buenos días. Hola a todo el mundo, ¿qué tal? ¿Qué tal? Mira la publicidad aquí, ¿eh? Qué bien estaría tu negocio aquí, ¿eh? Llámanos, anda. DC Media. Estamos comenzando, xa acabo de decir que o tempo que temos polo menos en Santiago de Compostela en a nosa área de influencia vai para longo, mínimo ata o domingo, un breve respiro a chuvia durante os xoves, se pronóstico meteorolóxico tamén na nosa páxina web en radiolidersantiago.com. E hoxe imos falar, non é a primeira vez que nos visita, pero sí que como hai novedades, hai nova lei da FP, hai, por certo, hoxe hai folga, pero temos con nós a Inma Carbia, que é responsable de comunicación da EFA Piñeiral. Bos días, Inma, benvida. Moi bos días. Como que hoxe hai folga, entón, estudiantil? Sí, hai unha folga, que foi convocada polo sindicato Erguer, un pouco con motivo do tema da carestía, da vivenda, da falta de prazas nas residencias universitarias. Penso que tamén sobre a turistificación das cidades. Tamén, e entonces o alumnado pois decidiu maioritariamente secundala. Na EFA están secundando maioritariamente, non? En outros centros. Están comprometidos, sí, vale, en todas as etapas educativas estamos vendo que están comprometidos coa causa, sí. Bueno, non é para menos. Sí, non entendemos a súa preocupación, sí. Bueno, comezou o curso na EFA Piñeiral. Antes de nada, EFA Piñeiral, haberá algún despistado que non saiba de que estamos a falar, Inma? Pode ser. Explicamos, nós somos un centro de formación profesional, pero tamén de promoción rural, que estamos en Arzúa, no concello de Arzúa. A nosa historia remontase a fai 5 décadas, desde fai 50 anos estamos traballando man a man co tecido empresarial, cos profesionais, para, capacitar a xente do rural de cara a que poidan atopar emprego nas súas comarcas, nas súas zonas, de que se mellore a súa competitividade laboral e que isto redunde na dinamización dos territorios. Explicadísimo, explicadísimo. É unha institución xa, medio século de historia, de vida, de formación no rural. Que é onde quizáis máis escasea todo isto, non? As oportunidades, entendo. Claro, naceron un pouquiño as EFAs en Galicia. Nós non somos unha iniciativa individual, pertenecemos a unha federación, aquí en Galicia hai 3 EFAs, en España hai moitas máis, para que te fagas unha idea. Na Bretaña, que cando naciu este movimento e onde naciu este movimento, hai 200. 200 EFAs activas. Entonces, todas elas vencelladas co rural e no seu momento co mundo máis agrario. Si ben é certo que ao longo dos anos e do desenvolvemento das comarcas se viu que unhas EFAs ten sentido que sigan máis vencelladas ao agrario, coa formación máis agraria, no noso caso Coristanco, por exemplo, siga a ofertar unha formación profesional que ten clara vinculación co mundo agrario. No caso de Arzúa, vimos que as posibilidades de emprego pasaban por outras familias formativas. E dende fai anos se está ofertando a formación vía ciclos medios e vía ciclos superiores en áreas como comercio e marketing, en áreas como a saúde, en áreas como industrias alimentarias con o noso ciclo de panadería, repostería e confitería e tamén na educación infantil. Ben, o sea, si o rural o primeiros pasos, pero despois foise artellando unha serie de iniciativas tamén por demanda, non? Sí, efectivamente, é dicir, nos vemos un pouco a necesidade de que a formación profesional, e isto non vende agora, non vende esta nova lei, non vende dos últimos anos, senón que ten que ir tecida, non, das necesidades do sector, non, e da realidade profesional. Entonces non ten sentido que nos ofertemos un ciclo de acuicultura en Arzúa, non? Ten sentido que ofertamos uns ciclos que teñan clara vocación a servir ás necesidades do empresariado, non? Ou as posibilidades do autoemprego. E no rural, porque víase esa necesidade de fixar poboación, de descubrir recursos, de capacitar, non? Para un pouquiño paliar ese éxodo, non? Ese éxodo que había, que todavía hai, en menor medida, non? Pero que tamén é certo que ca nova implantación de ciclos cun atractivo importante, como son, sobre todo, os ciclos superiores, por tema de mobilidade do estudiantado, non é por outra cousa, como son os de infantil e o de marketing e publicidade, estamos recibindo moitísimo alumnado de áreas urbanas, pero que decide apostar por este proxecto educativo e se ven a Arzúa a cursalo. De que volume estamos falando de estudantes, de alumnado? Neste curso estamos falando de uns 200 estudantes entre, o alumnado do ciclo medio e o alumnado do ciclo superior, varios ciclos medios e varios ciclos superiores. A FP, que vive momentos
momentos máis de moda, menos de moda, e un tempo todo o mundo lle decía aos fillos, tes que ser abogado, pero a FP sempre foi, non sei se denostrada a palabra, pero penso que vai por certa popularidade, non? O, sí, non sei. Sí, é verdade, nos os que xa peinamos un pouco de cana, así que vivimos ese momento no que na EXB nos decían promociona, que siga estudiando un bacharelato e, bueno, aconsellamos a FP como vía de, non? Sí. Sí que é verdade que isto en Europa non foi así sempre, sí que é certo que agora vive un momento doce a FP, por outra cousa máis que pola asimilación da oferta e da demanda, é dicir, pois, os estudos universitarios pois, teñen a súa problemática a hora da inserción laboral, xa non só da inserción, sino tamén do acercamento, non? E é unha vía moi compatible coa FP, é dicir, nós temos nas aulas xente que fixo grados e que ten a bagaxe de facer unha carreira universitaria, pero que quere complementala cun ciclo, e a inversa, xente que fai o ciclo como primeiro escalón, pero ten claro que despois vai ir a un grado. Claro. Entonces, eu creo que hai unha simbiose, pero si é certo, e as novas e os titulares que estades vendo corroboran el auge de la FP, non? Sí, Medios sempre, nacionales, as prazas, é dicir, a sociedade en xeral estáse dando conta de que non é unha vía secundaria para acceder á capacitación ao emprego, non? Sino que é unha vía casi directa. Claro, é que sí, o vemos como moita xente que finaliza a carreira e despois hai un desapego aí para atopar o emprego que coa FP está todo máis, como máis, non sei, esa percepción, non? Que ao final é unha realidade. Nova lei da FP, isto que? Sí. A ver, isto para ben ou para mal, así xa a primeira. Eu creo que en xeral é para ben, ainda que nos vai levar un tempo ou vai levarlle ao sector a adaptarse un tempo, non? Non é outra cousa máis que intentar estreitar, non? Desas administracións viron que é necesario que esa formación, o que nós xa viñamos facendo dende fai 50 anos, que era lanzar o alumnado ás empresas cada trimestre, que cada semana para nós é unha oportunidade de conocer unha profesión, un profesional ou unha empresa, e iso seguimos mantendo, iso é o que é o noso ADN, ese é o valor do noso proxecto. O que pasa que agora, un pouquiño, toda a FP vai a incorporar máis estadías en empresa. É dicir, xa non se vai agardar a que o alumnado remate o segundo curso dos ciclos para poder incorporalo á empresa. Vai a ser posible xa dende o primeiro curso unha vez que teñan superado certa capacitación. Esa é unha das novidades da lei. Pasa a implementarse en primeiro curso, de momento en segundo curso non está implementada. Pasa a implementarse en primeiro curso, tamén hai un cambio nos módulos, desaparece o módulo de FOL, pasa a ser itinerario personal para a empregabilidade. Hai un novo módulo que se vai a cursar tanto en primeiro como en segundo, que se chama sostenibilidade. Claro, un pouquiño os currículos se teñen que adaptar e flexibilizar, non? Ao momento actual. E tamén a maioría dos ciclos pasan a incorporar inglés. Vale, que vemos que tamén, pois eso, a competencia profesional lingüística en lingua estranxeira é necesaria, se es un auxiliar de enfermería, se es un panadeiro ou se es un profesional de educación infantil. Entonces, pasan a incorporarse nos primeiros cursos e tamén nos segundos xa a partir do ano que ven. O inglés como lingua ou asignaturas impartidas en inglés? A lei o que fala é que se incorpora inglés como módulo. Como módulo, vale. Na FP chamanse, as asignaturas chamanse módulos, incorporase como módulo nos primeiros cursos. No segundo tamén, o que pasa que no segundo a administración querelle dar, e eu tamén penso que é un acerto, un enfoque máis técnico, non? E que non necesariamente sea un filólogo, un lingüista quen imparta ese módulo, sino que sexa un profesor da área de competencia, pois un profesor da área de turismo, se tes un ciclo de turismo, ou de marketing, se tes un ciclo de marketing, para que un pouquiño se faga máis unha proxección da lingua na profesión. Depois o dicía Inma, como Arzuán o vexo, que está moi involucrada en todos os órdenes. Outro día recibíades tamén a empresarios da zona, con cursos, con actividades vinculadas pois ás áreas que se imparten, os módulos que se imparten, e agora tes unhas xornadas de marketing no ámbito deportivo. Sí, organizamos para dar o pistoletazo de salida a este curso unhas xornadas de marketing deportivo, porque, un pouquiño víamos e testamos que no ámbito do comercio, do marketing, do sector da comunicación, pois pode ser unha saída profesional natural para moitos dos profesionales que están cursando estudos con nós, e tamén vemos que é unha profesión que está por descubrir. Entonces, a nosa misión como centro da FP é tamén isto, non poñer
todos os nosos recursos a man de quen poida necesitar, pois eso, unha maior preparación, unha capacitación, unha actualización e, bueno, crear sinerxias. Entonces víamos que podía ser unha boa ocasión comezar o curso para os ciclos superiores e os ciclos medios tamén, cunha xornada na que se deran cita tanto empresas da contorna, que de alguna maneira apoian dentro da súa filosofía accións de marketing deportivos tamén selladas ao deporte, como profesionais en activo desta disciplina. E que, bueno, abrindo esta xornada non só ao noso alumnado, senón tamén a calquera que pudera estar interesado, puderan ver, non, a importancia e o calado e a capilaridade que ten o marketing hoxe por hoxe, pois nas institucións, nos entes e nas empresas. Total. Está moi de moda, é sempre estivo, pero agora xa é un boom. Sí, vive un momento doce. Verdade? Sí, a marketing e a publicidade está vivindo un momento de dignificación, non? Como me gusta a min, bueno, decirlle, como nos gusta decirlle a nos, porque é verdade que, bueno, que parecía que, bueno, pues era unha disciplina non quero dicir secundaria, pero bueno, que solamente as grandes empresas, solas aqueles que tiñan un gran orzamento, non podían facer un plan de marketing unhas estrategias, poderíanse visibilizar en medios. Bueno, pues sabemos que isto non é así e a nosa misión tamén é visibilizar, non? Que é necesario e que está a man de todo o tecido empresarial e de todos os profesionais. Que papel xogan as redes sociais, xa que falamos de marketing? Hai mira de cara a FP, mira de cara aos community managers, os influencers, ou aínda queda moi lonxe todo isto? Mira, de feito no ciclo de marketing e publicidade teñen un módulo concreto que se chama marketing digital. Entón, aí se afonda, claro, afóndase, bueno, tanto no que é a técnica do marketing de afiliación, o marketing de influencia, a xestión das redes sociales, como incorporar a inteligencia artificial para que facilite o traballo, pero que non o sustituya. Eso é outra. Exactamente. O facemos tanto no que son as nosas as sesións, non, de docencia, como grazas á colaboración de profesionais en activo que, como decía, cada semana nos visitan ou visitamos e temos a ocasión de intercambiar con eles o noso parecer, as nosas enquedanzas e o seu día a día. É realmente a valía, non, do proxecto educativo das EFAS, ese constante contacto co mundo empresarial e esa simbiose, non? Porque tamén entendemos que é un win-win. As empresas e os profesionais tamén lle aportan. Que quería falar precisamente desto, das empresas. Como é esa comunicación? As empresas solicitan ter contacto coa EFAS? Son a EFA quen chama? Como é esa simbiose? Pois mira, levamos tantos anos xa traballando este proxecto que temos unha rede moi sólida de colaboradores que nos solicitan pois apoio ou nos solicitan demanda de traballadores en todo momento. Temos unha sección e un servizo concreto que é o SEAP, Servicio de Emprego e Autoemprego Piñeiral, que a través del se canalizan todas as demandas que nos chegan das empresas, que podo asegurarche que son diarias. Entonces, bueno, pues necesitamos unha persona para este posto de traballo. Buscamos un perfil con estas características, pois desde aí intentamos poñer en contacto, bueno, ser ese ente que sirva de interlocutor entre os profesionais recén titulados ou que están capacitándose e as empresas e as necesidades das empresas. E logo nós, pois bueno, xa digo, a nosa misión como docentes non é só impartir un temario, senón é que procurar as empresas nas que poida o alumnado completar a visión real dese coñecemento, xa ben sexa mediante esas estadías en empresa, que xa digo, son ao longo dos 2 cursos e en todo momento, senón as actividades semanais que nos facilitan, pois, de alguna maneira, tomarlle o pulso á realidade e que os rapaces, pois, bueno, descubran a súa vocación, descubran a súa ilusión profesional, tamén, a veces, que aterren, vale? E que vexan que, bueno, yo soñaba con ser el community manager de unha gran firma en no sé que ciudad, e danse conta de que aquí hai emprego, hai saída, claro, e que podes desempeñar hoxe por hoxe a maior parte dos roles profesionales dende a túa casa no rural. Sen dúbida. Claro, a nos medios gustan moito esas cifras, pero tedes manexades o nivel de ocupación da xente que pasa pola EFA que finalmente consigue un... Sí, manéxanse datos consolidados ao longo do tempo, é dicir, temos unha inserción laboral, decimos que do 90, do 95%, podría ser do 100, pero claro, hai xente que sigue estudando. Entonces, o sea, que prácticamente pode ser do 100%. Claro, o gallá, non? E hai uns anos incluso saía unha noticia que decía que temos menos candidatos a insertar
que demanda recibimos, quero dicir, o gallá, pois poder, por ter máis instalacións, en eso estamos traballando para poder formar, para poder formar a máis xente, porque vemos que a incorporación laboral é un éxito e as empresas nos demandan profesionais, é dicir, o ciclo de panadería e repostería, o gallá ter máis panadeiros e reposteiros cada promoción, porque realmente é un sector que está ávido. Aí si nos falta o pan en Galicia, por favor. Ese nos falta o pan, claro, ese nos falta a partida de pastelería nos restaurantes, se nos falta ese profesional no Camiño de Santiago que tanto valor lle dá e que nos diferencia, non? Entonces, estamos traballando, con distintas líneas en colaboración co sector para buscar alternativas e que tamén a xente se anime, tamén un pouco desmitificando, non? O mellor eses estigmas que hai sobre certos oficios, como o de panadeiro, que unha vez que descubres te das conta de que podes levar unha vida igual que a que traballa no sector da saúde, que tamén que facen gardas de noite. Antes era o sacrificio elevado a máxima potencia. Madrugóns imposibles, todo o día de aquí para lá. Non, agora non é para nada así. Afortunadamente. Claro, afortunadamente é posible conciliar, es decir, cantas empresas están xa apostando por un horario de despacho de pan ou de servicio de pan que sea compatible ca vida familiar dos seus traballadores. Os procesos melloraron moitísimo, a incorporación da tecnoloxía, non son técnica desa familia formativa, pero escoito que, e ali nos contan que o tema das masas, de como se preparan ahora as masas, como se refrixeran, permite que ti poidas ter a panificación feita a unha hora da mañá que non necesite, facer un turno de noite. Claro. Xa comezou o curso, entendo que xa está todo xa cara adiante, xa non hai ningunha praza, xa non hai ningunha oportunidade de sumarse. A ver, o prazo extraordinario de matrícula rematou xusto o martes pasado, o martes da semana pasada. Sí que é certo que tradicionalmente, se hai unha demanda concreta porque unha persona se quedou colgada, que empecé un grado, que empecé un ciclo, que plantei e que non me gusta, que as miñas circunstancias personais non me permiten. Hai casos concretos e excepcionais que se trasladan á inspección. Vale. E a nosa experiencia nos di que poden todavía incorporarse, é dicir, levamos un par de semanas e todavía é compatible, non hai aínda unha avaliación nin unha preavaliación feita, pero sí que o grosso do alumnado xa está nas aulas. Pois EFA Piñeiral, en Arzúa, en Santa María, na parroquia de Santa María, en Arzúa, ali teñen máis información. Inma Carbia, moi ben explicado, graciñas por dignificar, que eu son, a nivel persoal, son moi defensor, sempre fun da FP, da formación profesional, tal e como a tratan, tal e como a miman, tal e como a visten, tal e como acaban de escoitar, dignificar tamén o papel das EFAs, neste caso da EFA Piñeiral en Arzúa. Inma, graciñas por vir. Nada, moitísimas grazas a vos. Trouxeches paraguas, evidentemente. Trouxen paraguas, sí. Caía así en Arzúa hoxe pola mañá? Eu son de Padrón, ainda que traballo en Arzúa, e caía, pero creo que está caendo en toda a xeografía, entonces o paraguas vai con nos. Pois nada, a modiño na estrada. Graciñas. Graciñas, Inma, gracias. Saúdo.